Eu penso que un dos principales problemas que ten ahora mismo non solamente Galicia, sino en España en xeral é o que se chama da España vacía ou vaciada. Eu penso que os factores son múltiples. Un pouco de abandono por parte da administración, os desequilibrios, os fluxos migratorios e bueno, pues, que a xente pues, que buscou outras latitudes para sair adiante coa súa familia. No caso de Baleira iso é especialmente palpable, é dicir, Baleira fai honor claramente ao seu nome, porque foi perdendo poboación. Eu vivín, ademais, ese contraste dunha maneira especial nesta última década e media, non? É dicir, eu marcheime para Santiago, para a zona de Bertamiráns, Brión, e pasas de un concello como o meu, Baleira, onde hai un saldo vegetativo negativo, é dicir, menos nacementos, máis mortes todos os meses, así un mes e outro tal, e, sin embargo, por exemplo, en Bertamiráns é un mundo ao revés. Hai outras comarcas na provincia de Lugo que non teñen ese saldo migratorio tan elevado como pode ser a Terra Chá. É dicir, é certo que emigrou xente da Terra Chá, pero non tanto como, por exemplo, por poñerche un exemplo de Baleira, da Fonsagrada e de Navia de Suarna, non? Agora todavía, digamos, é máis doloroso, porque vanse xente que está moi formada. Antes emigraba xente que non tiña aquí capacidade, digamos, de sobrevivir, entre comiñas, ou de vivir con unha certa dignidade, pero era xente moitas veces que non estaba ben preparada. Sin embargo, agora está migrando xente moi preparada, non? Outra vez, estou falando agora dos anos 2000, non? A eclosión do camiño primitivo é unha evidencia, é dicir, ves o caso da Fonsagrada e ves o caso de Baleira, Castroverde, mesmo Lugo, é dicir, bueno, pois, iso é un fenómeno que fixo mudar un pouco incluso a apariencia do Cádabo, que é a capitalidade de Baleira, é dicir, hoxe ves o que comentábamos antes, ves que hai, bueno, pues hai plazas hoteleiras que antes non había e hai unha serie de servizos que antes non había. É certo que bueno, pues para os lugareños, para nós, non, digamos, hai moita menos xente e iso, bueno, pues é algo, iso realmente é o noso grave problema, pero sí é certo que o camiño primitivo, pues, digamos que ofrece unha alternativa incluso para o desenvolvemento económico e para moita xente unha forma de vivir. E logo tamén está o tema da espeleoloxía, que é interesante, pois a arte rupestre agora que a Cova dos Mouros, que foi case un achádego casual. É un futuro complicado, pero é un futuro que ten que ir da man pois de fixar poboación, é fundamental. Compensar a perda poboacional, non a vas a compensar da noite para a mañá con nacementos, que eso estamos vendo que non é así. E incluso, aunque xente que nace agora, pois vai tardar en desarrollarse como persona, non? No caso de Baleira, eu penso que as súas potencialidades están en torno a un turismo etnográfico ou a ese tipo de actividades vencelladas á montaña ou aos ríos ou por aí, pero non son moi optimista respecto ao rural, porque estamos vendo todo o desequilibrio que hai, como che dicía, entre a fachada atlántica, entre as provincias da fachada atlántica e a Galicia esta mal chamada do interior, porque Lugo, Ourense si é do interior, pero Lugo non é unha provincia interior porque temos mar na Mariña e por aí, non?